Vamos a ver neste vídeo tutorial a ferramenta de restaurar sistema. Para ello escribimos aquí no cuadro de búsqueda, pois restaurar, e agora vamos a ir aquí, a recuperación, ou aquí, crear un punto de restauración, calquera dos dous nos vale, ou este non. En Windows 7, se escribimos restaurar sistema, creo que nos aparece directamente restaurar sistema, senón tamén vamos a inicio, todos os programas, herramientas del sistema, restaurar sistema. Ou podemos ir ao panel de control e desde o panel de control en sistema tamén nos aparece un enlace para restaurar sistema. Aquí en Windows 10 o mellor é facer o que acabo de facer eu agora, o sea, restaurar e agora ir aquí a recuperación. Bueno, entón, chegamos aquí e o que vamos a facer en primeiro lugar é configurar restaurar sistema. Configurar restaurar sistema. Mirad, temos aquí a configuración, esta vez cada configuración de restauración, aquí, configurar. Que é importante desta parte da configuración? Unha, ter marcado activar protección do sistema, que está marcado por defecto. E dous, establecer o espacio que vamos a destinar no disco duro a que Windows nos garde as copias de seguridade que despois vai a utilizar para restaurar sistema. Se temos pouco espacio, Windows vai a poder guardar poucos puntos de restauración. Se lle damos moito espacio, o que estamos facendo é que estamos ocupando espacio no disco duro. Entón temos que chegar a un punto intermedio. Pois vamos a dizer, en función do espacio que teñamos no disco duro, pois podemos establecer un 10%, por exemplo. Por defecto creo que aparece un 3. Vale, con 3% solo nos va a guardar 2 puntos de restauración, máis ou menos. Bueno, agora, aceptamos. Quero restaurar sistema porque me vai funcionando mal o equipo. Veño aquí, restaurar sistema. Dice restaurar archivos e configuración de sistema. Siguiente. Mirad, isto que me aparece aquí son 2 puntos de restauración, 2 momentos en que Windows fixo unha copia de seguridade do sistema. E eu podo volver aquí atrás. Podo volver o 31 de xullo, agora estou a 6 de agosto, podo volver o 22 de xullo. Só teño guardados estes 2 puntos, que, por certo, estes 2 puntos creounos o propio Windows. Mira, vedes este punto de restauración automático, creouno ese día e esa hora, non me digades por qué. E aquí creouno porque foi o momento en que fixe unha actualización. Actualizou Windows e fixe unha copia nese momento. Por si esa restauración nos provoca un mal funcionamento do ordenador, poder volver ao punto anterior. Hai unha cousa moi importante que temos que ter en conta. A medida que Windows vai creando puntos de restauración, vai borrando os vellos. De maneira que, pasado un tempo, Windows creará un novo punto de restauración e me borrará este do 22. Mais adiante me borrará este do 31. En este momento só pode guardar 2 puntos de restauración porque tiña un espacio limitado. Como incorporei agora máis espacio, probablemente me poderá guardar máis puntos de restauración. Bueno, e cantos máis puntos de restauración teña, pois no momento en que queira recuperar o sistema, máis posibilidades teño de volver a un punto anterior máis lonxano, que o mellor é o que me interesa. Ademais dos puntos de restauración que crea o propio Windows, vou cerrar isto, podemos nos crear un punto de restauración. Decimos, estáme funcionando agora perfectamente o ordenador, pero vou facer uns cambios, vou instalar non sei que. Entón, antes, previamente, creo un punto de restauración eu, porque sei que en este momento me funciona estupendamente, así que quero facer unha copia deste momento. Como facelo? Pois aquí, crear punto de restauración, crear. Chamolle, poñolle un nome e digo, antes de instalar non sei que programa, vale? E creo. Windows vai iniciar o proceso de esa copia de seguridade. Vou parar un momento a grabación mentre se crea. Bueno, acabou o proceso en pouco máis dun minuto
E aquí me aparece o punto de restauración, se creo correctamente. Cerrar. Entón, agora, imaginade que quero instalei algo ou me funciona mal e quero volver a ese punto que acabo de crear no momento que me funcionaba ben o ordenador. Veño a restaurar sistema, siguiente, e aquí está o que acabo de crear ahora, vale? Antes de instalar o programa. Se pico aquí, me aparecen os outros dous que tiña xa creados Windows. Podo vir a estes ou podo vir a este. Bueno, si quero recuperar o sistema aquí, o selecciono, doulle a seguinte e sigo o proceso, que non vou facer, obviamente. De non ter incrementado o espacio antes que lle dediquei o que lle indiquei a Windows que reservase para facer as copias de seguridade, probablemente me tería borrado este último para poder crear o novo punto de restauración. Bueno, pues así de fácil é como se crea un punto de restauración e como se utiliza. Paramos entón. Unha opción máis drástica que restaurar sistema é a de restablecer o equipo. Cando intentamos cando o equipo non nos funciona ben, intentamos restaurar sistema a unha situación anterior, pero as cousas siguen indo mal, bueno, pois o mellor non queda máis remedio que unha reinstalación de Windows. Para eso diríamos aquí a restablecer equipo. Escribimos restablecer no cadro de búsqueda e vamos a restablecer equipo. Aquí, en restablecer equipo, vamos a comenzar. E o que temos que facer é elixir entre estas dúas opcións. O normal é elixir esta primeira. Mantemos os arquivos que temos no ordenador, as nosas fotos, nos documentos, pero o que vai eliminar é a configuración. É dicir, todos os programas que están instalados, perdémolos e teremos que volver a instalalos. E os controladores da impresora, da tarxeta gráfica, vale? Teríamos que reinstalarlo todo, pero non perdemos os arquivos. Esta segunda opción fai que perdamos absolutamente todo, arquivos e configuración, vale? Entón, esta sería unha primeira opción. Esta de aquí equivale prácticamente a formatear o equipo e iniciar de cero todo. Bueno, entón, se estamos a desesperados, vemos que a cousa non tira, non funciona, pois vimos aquí, mantemos os arquivos e facemos que se reinstale Windows. Despois, a continuación, teríamos que reinstalar todos os programas outra vez. Vale? Bueno, pero é así de fácil.